Opa, xenteña boa! Mirade como veño hoxe. Con peito de fora, contento, tendo un San Martiño aquí diante, un San Martiño, pois iso é unhas cigalas, o que imos facer hoxe? Pois falta o principal, falta que lle vais dar sabor a unha tarteira que imos a facer, unha tarteira de San Martiño con cigalas e ameixa de carril. É o ingrediente que nos falta. Básico. Vai a ser de cociña de toda a vida, pero vamos a coidar, non? Vamos a aportar un pouquiño, simplemente con un caldiño feito de peixe e unhas algas kombu. As algas teño ahora mismo aí, co caldo feito e infusionando. É o único, a partir de aí, a parte dese caldo. E despois que vamos a facer un machucado con este pan, o perixel, un dente de allo en cru, e tamén acabo agora mesmo de torrar unhas améndoas. Que as teño aquí, as vou retirar xa para un cunco. Este me vale. A partir de aquí, imos incorporar un rustrido, non quede aí soliña, hombre, un rustrido que imos a facer cunha cebola, un dente de allo, concentrado de tomate, tomate frito, perdón, un pouco de pemento doce ou picante, aí como vexades. Eu tiro por doce. É unha pataca, non pode faltar unha pataca nunha tarteira. A partir de aí engadimos un pouco de viño, o San Martiño, as cigalas e, por último, no último momento, xa co lume prácticamente apagado, as ameixas de carril. Unha ameixa ababosa, fina, válenos perfectamente. A ver que nos consigo o gran Rafa Durán, ese é un non parar, saberás todas, non? Abejo, por donde andas, compañeiro? Xa sei por donde anda, bueno. Oído na ría, chef, por suposto que sí. Se queres ameixa de carril, eu levoche ameixa de carril, que para iso son os reporteiros recadeiros, sempre ao servizo do cociñeiro. A que non sabes onde estou? Estás en carril, bueno. En carril, efectivamente. E como sabes? Es listo, Ah, iso é porque ties ameixeiras. Ai, ameixeiras, era por iso, lojo. Claro. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Preséntovos a José Luis, presidente dos Parquistas de Carril, entre outros cargos que non me acordo agora, pero que cantas cargos tes aquí na ría? Patrón maior. Patrón maior, en xeral. Presidente e patrón maior. Que é iso dos parquistas? Un oficio con máis de 500 anos de historia. En que consiste? Consiste en explotar parcelas no mar, donde se cultivan as ameixas e os berberechos, as afamadas ameixas de carril. É dicir, que estes paus que temos detrás, isto fan parcelas, conforman parcelas. Son as marcas, os límites das distintas parcelas que hai aquí na zona de carril. Vale. Entón, a min o chef Xoanqui encargoume que lle levara ameixas de carril. Estou no sitio idóneo, non? Home, non podía ser de outra maneira. Que ameixas cultivades? Pódese dicir cultivades? Sí, podese dicir cultivamos ou criamos ou producimos. As ameixas son a babosa, xapónica e tamén a fina. Ajá. Claro, cada unha delas é distinta na súa textura, no seu sabor e teñen todas elas diversas cualidades para ser degustadas de diversas formas. Como se colle esta ameixa? Porque vexo aquí un sistema, síntense os motores de fondo, como funciona? Leva unha raña e esa raña pois vai asistida por uns chorros de agua a presión que revolven o fondo e o ablandan e entonces, pois bueno, é máis fácil para a persoa que está traballando. Claro, evitan o que sempre vemos en outros sitios, están tirando a reventar a espalda. Ainda que tamén se utiliza moito, pero bueno, eso, aforranos a espalda un pouco. Vale. Entón, veño por ameixas, aquí hai ameixas, como che gustan a ti degustar esas ameixas? Bueno, a mí me gustan en todas as formas. A mariñeira é a forma máis tradicional da ameixa babosa,
e a fina pois é a máis axeitada, máis adecuada para comer en crudo. E logo temos tamén a xapónica que se adapta a todas as formas, a ser cociñada, a ser tamén servida pois en crudo, en fin, teñen moitas formas, pode ser infinito de formas, se adapta a todas as circunstancias. Pois a ver se o noso cociñeiro daba a conta delas. Xoanqui, Sí. tesme que dicir, porque aquí hai 3 tipos, Sí. tesme que dicir calqueres. Todas. Os 3. Pois haberá que mandarlle os 3, non? Os mandamos os 3. Que disfrutes e a ver cando invitas, Graciñas. Muy bien, gracias, capitanes, sí señor. Oh. Mirade. A babosa. Aquí temos, vedes? Esta é a xapónica. E contrólase porque ten bastante máis rugosidade aquí na cuncha. E úsase, como digo, ese home, non máis ben para os arroces, por exemplo, por poñer un exemplo. Tamén en crudo está moi boa, Esta é boa, Este é un bo tamaño. Esta é a fina. Isto para comer así. Así, simplemente así, en cru. Abrila con unha navalliña e tumba para dentro. Hai quen lle bota limón, eu nada. E despois a prancha con un pouquiño de allo. Se temos un aceite de allo, botamos por arriba, ideal. Hoxe imos a traballar con esta. Imos alá. Comezamos como a sempre, con un fondo de aceite de oliva. En este caso, esta tarteiriña, xa veredes, Aquí tedes que baixar a mercar pan. Si, tedes que marcar, porque senón non vai a... Vades un petear. Levantamos o lume. Aí está. Que máis? Imos acercando as cousiñas. O primeiro que imos a facer é facer o rostrido. Para facer o rostrido temos aquí os elementos, vedes? O allo. Cortamos, pelamos o allo, quitamos a pel. Vou vos contar, porque dixen vou facer esta receita. Primeiro porque enche. Pero que non solamente iso, é que enche, cuidado o material que estamos facendo aquí, sabedes? Sí que é certo de que esta é unha receita onde hai que pajar os... Pero tamén, pero que son tantas as receitas de ameixas que se poden facer e tan ricas. De feito, todos os anos fais un concurso de ameixa en Carril. Hai algo que non fallo, Todos os anos vou á festa da ameixa de Carril, que vou eu e a miña familia, é o único que comemos. Levamos, xa estamos ali, xa te dan os tiques e tal, van centos de persoas, é unha pasada. E fan as ameixas de Carril, e fan as babosas, a babosa, o tipo babosa, e fan a mariñeira. E cando ves, dice, oye, é increíble, como ti estás aquí, estás facendo a ameixa, estás facendo unha tarteira de ameixa mariñeira, non? Para 5 persoas, 4, 5, 1 kilo, 2 kilos de ameixas. Pero de verdade que é asombroso o ben que cociñan, como lle teñen collido o punto, porque aí as tarteiras que teñen collemos 2 persoas dentro, joder, va. E teñen mallado, as fan, é increíble como o rica que están. Cambio conto, Sí que é certo de que hai máis ameixas, non? Por aí. Pero, caralho, que ten? Ameixa da boa. Moitos anos aí facendo. Cultivándoa. Moi rica, Moi rica. E por que será? Por o mismo, con que se tratan, tamén o traballo que dan, Cando as mulleres e os homens preocupados por eses parques que acabamos de ver, cando chegan as mareas e chegan as algas, cubren moitas veces, sabedes? Cubren todo con algas, todo o fondo. E aí teñen que andar preocupados todos os días, continuamente, sacando esas algas, porque senón morren, non respiran. Por iso non é unha coña cando falamos claro, que temos que pagar e tal. Unha cousa é unha cousa cara e outra cousa é unha cousa costosa. A ameixa de Carril non é unha ameixa cara, é unha ameixa costosa, pero porque dá chollo, non é, non podemos. Moitas experiencias boas e malas. Cando chove demasiado, que ven auga doce, un respeto, non por nada, eu nunca me dediquei, non? Pero como teño aí pretiño, e sei como traballan, e sei as calamidades, e sei o que están pasando, pois falo diso. Pouquinho a pouco, imos aquí rostrindo, vale? Pouco a pouco. Vou coller. Isto non o preciso, pero isto sí. E aquí mirade.
collemos e metemos o pan torrado. Desfacemos así un pouquiño, pois para facilitar que salga todo un pouquiño máis homoxéneo, vale? Isto vai engordar, isto é moi bon para, bueno, faise moito para engordar as salsas e co peixe pega de maravilla. Cando fagades unha caldeirada non, porque unha caldeirada ben pechada non podemos facer, non podemos meterlle unha caldeirada é como un guiso, como un caldo galego, é unha receita pechada. Leva o que leva e punto. Xa falamos no seu día, temos que facer outra, xa fixen un día aquí unha caldeirada de 3 peixes. Meu pai ten feito hasta caldeirada de 5 peixes. Lembro por qué, porque algunha me vai dicir, home, pois unha caldeirada dun peixe xa va sobrado. Se é dun peixe non é caldeirada. Para ser caldeirada ten que levar, noutras linguas chamase zarzuela, precisamente porque leva varias cousas. Xa expliquei, non? A historia de caldeirada non me vou rollar outra vez, e se un día facemos outra, volvo a explicala. El facía de 5. Cada un no seu tempo, na tarteira. E para iso búscanse peixes de diferentes texturas, non? E diferentes tempos de cocción. Pois como pode ser o peixe sapo, que é moito máis duro, que a pescada, por exemplo. A pescada faise en nada, nun aire, non? Mentres que o peixe sapo aguanta un pouquiño máis a cocción. Por lo tanto, eso é moi importante, en valorar esas cousas, a raia, dalle un toque tamén moi especial unha caldeirada, o San Martiño que non falte. O San Martiño que non falte. Que me queda por aquí? Isto teño brandiño, non yo vou a meter. As améndoas adentro. Aí está. E agora imos armar un pouquiño de ruido, vale? Un pouquiño nada máis, Nada, 3 toques e listo. Por certo, quero enviar un saúdo a xente que anda polo mundo adiante, porque me están chegando correos e demais, non? De xente que está vendo o programa desde Venezuela, bueno, de outras partes de España, de Bélxica, me chegan. E quero mandar un bico moi forte. Estades presentes sempre. Chejarás? Sí. Vale, listo. Moi ben, perfecto. Esto fora, volvo a rescatar o cunco das améndoas. Boa, mira, que cousa rica, por favor, cheirade isto. Cheirade isto, home, aí, ben, o tedes, non? O lides ben, de acordo. Agora xa sabedes por onde vou. Saborazo hai aquí. Fora. Aí está. Bueno, pouquinho a pouco, que te pasa a ti? Que non vas adiante? Espera que te animo un pouquinho. Veña, seguimos. Xa temos o chollo feito. Mentre rustrimos, vimos preparando o resto dos ingredientes. Xa temos o machucado feito. Estaba no 3, subino ao 5. Ben, a pataca. Ven para cá nun bol, ou nun cunco, mellor dito. Este vale, un coitelo, e a pelar. Vale, así. O que vamos a facer é escachala, para que vaya soltando tamén e porque vaya absorbindo. A pataca escachada, despois vos lo digo, como facemos, xa o sabedes, pero o porqué do escachado, cales son as dúas funcións que ten. Dice, para espesar a salsa, efectivamente, para que absorba mellor o líquido e a salsa e que olla máis sabor, tamén. Ao ser rugosa no escachado. Agora vos explico, primeiro quero lavalas un pouquiño. Inda que Santi meten as pataquiñas lavadas xa, Sempre colle, antes de botar á mesa, colle pasa unha auguiña con un cepilliño, temos aí. Eso en todas as casas. Debedes de ter un cepilliño xunto con, bueno, cos utensilios de higiene que teñades aí postiño solamente para iso.
para poder cepillar así as cousas, unha cenoria que non querades pelar, que moitas veces non se pelan as cenorias, as toman con toda, bueno, pues porque aí é onde están todas as nutrientes e demais, non? Ben, agora sí que está bailando, vedes? Bueno, imos para a pía. Xa temos feito o tintado das patacas, xa o bichedes moitas veces, que é con un pouquiño de azafrán. Neste caso é aí, xa leva o tomate e demais, leva unha cor impresionante. E despois tampouco, o azafrán tampouco me parece imprescindible para esta receita, si que aporta algo, si que de botades, pero si non... Outra cousa non, pero sabor, saborazo. Vale, remexemos un pouquiño, veña. Ben, escachado. Ao facer así, toda esta parte rugosa, a parte que rompe, que pega, que queda rugosiña, bueno, pois isto que fai, no momento que comeza a cocer, empeza a desfacerse, por lo tanto, espesa un pouquiño a salsa, pero tamén é máis doado para que penetre por aquí o líquido da cocción onde está cocendo a pataca e dese xeito colle máis sabor. Por eso, non sei, a min fago moitas veces isto. De feito, a veces non quero facelo, pero xa me sale do alma. Os anacos, pois que podamos meter na boca. Sempre fago así, para as caldeiradas, exactamente igual. Para as tarteiras de peixe, igual. Oye, si quedes vosotros en rodas de 2 centímetros, vale. Moi que irades, eu digo por qué, o facemos así ou por qué, pero vamos, tampouco é tan... Vai estar rica, eh? Mentre sucedes este tipo de ameixas, vai estar rico. Agora sí que temos todo prácticamente listo. Moi ben. Moi ben, ven aquí, compañeiro. Aquí con 3 anacos vai nos chegar, vale? Imos aproveitar así a cola. Collemos a coliña, por suposto. Aí está. Un peixe branquiño máis rico. máis rico que non... Vale, facemos outro corte. Custa un pouco, pero faise. 2 e 3. Así. Vale, intentade, cando cortemos os a martillo, facer unha cousa así, vale? Porque senón vades esforzar moito e vades machucalo. Entonces, o xeito ideal é por... Sabemos que temos a espina central. Esta é a máis dura de toda, pero aquí tamén hai algo que romper. Por lo tanto, intentade... Ben. E agora tiramos, eh? Agora, xa o temos cortado por aquí, vedes? E por aquí. Ben, pois agora quédanos a central nada máis. Aí o temos, vale? Listo. Ben. De acordo. Isto vai nos sobrar. Bueno, sobrar. Sobrar. Hasta a cabeza, papo eu. A cabeza abro, a limpo ben limpiña. Rebozo de frío. E aceite de oliva. Está riquísima hasta que se volve crocante. E os osos cristan todos. Vale. Imos aló. Vale. Teño outro coitelo por aquí. Aquí está. Listo. Bueno, ben. Xa temos a cebola torradiña como ten que estar. Agora, incorporamos por este orden, vale? Todo que ven aquí. A pataca. E despois os a martiño, a cigala, vai todo seguido. As algas os vou retirar, xa se incorporei aí no caldo. E a deixamos por aquí. O caldiño fíxeno con unha cabeza de pescada e máis con esas alguiñas. Pemento. 12. Choricero. Baixo un pouco. Ben. Quieto aí. E o tomate. Remexemos rapidamente. Aí está, quieto. Xa cambio o conto, como vai cambiando. O recento xa que temos na cociña xa é dos vos. Como mola.
Saudei a xente de fora, pero teño que saudar tamén a xente da casa, a xente de Carril e de Vilagarcía. Unha perda moi grande a todos, e todas. Non vou saludar, co contento, co que feliz que sou eu por esos lares. Mi má, os amigos de Ferrol dice, ti parece que veraneas todo o ano. Bueno, pues teñen razón, que carallo. No, hai que traballar, Pero sí que é unha cidade fantástica. Fantástica para vivir. Joder. Ademais, gústame moito subir aí aos montes a Lobeira ou o Monte Xiabre, vese toda a ría, non dixedes de ir, Vese toda a ría, mi má, que cousa bonito. Bonita, bonita. O ideal é facer as dúas cousas. Ver Vilagarcía e ver toda a zona dos Salnés, non? Todas as bateas, ves por diante, ves a Porra de Caramiñal, Rianxo. O ideal é velo desde ali arriba e ver todo, e se tedes oportunidade, desde o mar. Ir ao mar e ver a costa. A inversa. Ben, non pode faltar. Por suposto que non. Imos subir un pouco. 8. Aí vai. Se queredes meterlle unha folliña de loureiro, déxalleme tamén, Sabedes onde metín eu? Metín aí. Xa o tiña escoado, escoei todo. Entón metilla a folla de loureiro co perixel, despois escoe e despois cando metín as algas. Moi ben, pois temos aquí a pataca xa completamente lista. Bueno, lista embarcada. Ahora ten que cocer 5 minutos, máis ou menos. Dentro de 5 minutos embarcamos co peixe. Dentro de 5 minutos con máis, as cigalas. E no último embarcamos con cas ameixas. Eso é no último. Agora, o que facemos, o único que temos que facer é botarlle aquí. Vou coller o escoador, non lle vou botar as algas, que gústame solamente o sabor. Engadimos o caldo, que xa temos aquí quentiño. Cubrimos. E listo. Reservamos por si fai falta algo máis, pero penso que non, que vai a quedar así. Vale. Tapo. Onde metín a tapa aquí? Anda, aí va. Un chisco dun ollo. Para mí son 5 minutos, para vosotros nada, segundos. Ata agora. Non vos vexo, teño que apartar porque a gafas se me pone aquí, pero moita néboa. Apareceu así de repente. Xa o temos. Xa o temos completamente listo, mirade. Cando sabemos, mirad a pataca. Vale, a pataca está completamente xa cocida. E o peixe, por suposto, tamén. Respetamos esa temperatura de 5 minutos, peixe. 5 minutos, a cigala. E agora, xa cando temos a pataca completamente lista, xa cocidiña, e cando embarcamos cas ameixas. Levantamos un pouquiño máis o fervor, por suposto que non falte líquido aquí nin salsa, que si seguides a receta non vai a faltar, e adentro con elas, vale? E agora, inmediatamente, non lle vou botar todas, as outras vounas abrir en unha sartén, xunto cas outras máis que teño por aí, e queda por aquí pro equipo, que de verdad que disfrutamos con elas, pero estas van así. Tapamos, baixamos un pouquiño, e aquí nos quedamos, mirando para elas. No momento que abran, que fagan así, collemos e apagamos o lume. E listo para comer, sen máis. Vémonos aí, vale? Na esquinilla da mesa. Ata agora, amigos. Facemos un caldo de peixe e alga kombu. Preparamos un machucado con améndoas torradas, pan torrado, un dente de allo, perexil e sal. Nunha tarteira rustrimos a cebola e o allo. Engadimos o pemento chouriceiro, o pemento doce, o tomate, as patacas e o albariño.
deixamos cocer 5 minutos e incorporamos o machucado e as cigalas. Cocemos ata que a pataca este afeita e engadimos as ameixas tapando a tarteira. No momento en que abran, empratamos e listo para comer. Abertas. E listo. E por suposto non vou empratar, Isto é unha tarteira. Xa odio o nome. Bueno, de verdade que a mí son os pratos que me enchen o espírito, Gústame empratar, gústame facer, bueno, pois as cousiñas, poñelas ben colocadiñas, pero hai cousas de que non pode, para mí non teñe sentido o empratado, excepto cando estamos na mesa e encárgase a alguén en repartir, non? Este é un deles. Esta ameixa, quero que miredes a vianda que hai aquí, encha a cuncha. E ademais vese gordiña. Que significa iso? Que está cheo de xugos, que é o que vai aportar todo o sabor a esta tarteira. Uns dos elementos principais. Estou moi orgulloso. Vémonos. Ata outro día. Un bico, o sorriso, e xa sabedes, en esta chegou.